O BNG de Ribeira exixe ao PBBI que explique os motivos que o levaron a presentar a moción de censura xunto co Partido Popular. O bloque denuncia presións a dous edís independentes. Que tal, saúdos? A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, culpa a Rueda e o Partido Popular de ser os verdadeiros instigadores desta moción de censura en Ribeira. Ampliamos despois dos titulares. Visita institucional da Asociación Galaico-Árabe Jenin de Galiza a Pontevedra. O seu presidente foi recibido este mediodía polo alcalde. Trasladoulle o seu agradecemento polo apoio do Concello a Palestina e a condena do xenocidio de Israel. O Concello de Vilagarcía saca a licitación o contrato para a implantación do novo sistema de xestión no parking de Xoán 23. Con el poñeránse en marcha as bonificacións e a ampliación dos horarios. Satisfacción no Barbanza tras a aprobación no Consello da Xunta do sometemento a información pública do proxecto de explotación do Servizo Público de Autobuses. A Xunta recolleu a parte das achegas que formularon os propios concellos da comarca con máis liñas entre o Barbanza e Santiago. Pontevedra volve a apostar polo Salón da Oferta de Educación e Formación de Galicia. Edugal celebrará a súa 14ª edición os días 8, 9 e 10 de outubro no recinto feiral da cidade. Ata o momento xa contan con 187 centros educativos con visitas concertadas e 64 expositores. E cita co deporte máis solidario este sábado en Ribadumia cun torneo de fútbol entre equipos veteranos impulsado polo Sisán. Toda a recadación irá destinada á Fundación Andrea, centrada en apoio a familias con rapazada con enfermidades de longa duración. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. O alcalde de Ribeira comparecía esta mañá arroupado por compañeiros non só a nivel municipal, senón de toda a comarca para expoñer a súa visión sobre a moción de censura. Cualifica o pacto entre o PP e o PBBI de bochornoso e escurantista e denuncia presións internas. Entre aplausos, así era recibido o alcalde de Ribeira a súa chegada ao Salón de Actos da Lonxa Municipal, onde se celebraba unha comparecencia para expoñer as súas impresións tras a presentación da moción de censura. Dende logo, o Partido Barbanza Independente ten que explicar cales son os motivos reais de presentar esta moción de censura. O que onte vimos foi asinar unha moción sen ningún tipo de acordo político, sen marcar unhas directrices de cara onde queren levar o Concello e, sobre todo, non explicaron cales son os motivos reais que levaron a que o Partido Barbanza Independente volva a unir os seus votos ao Partido Popular. Eu quero lembrar as palabras do señor Mariño na campaña electoral dos 2023 dicindo que votar ao Partido Popular e darlles a alcaldía era traizoar a todos os seus votantes. Eu quero preguntarlle directamente ao señor Mariño que motivou a que o seu partido, de feito, nin todos os membros do seu partido, porque só acudiron 3 a presentar esa moción de censura, dos 5 que son, que levou a que, pois en Ribeira, haxa ese cambio de goberno. Ademais de intereses partidistas e mesmo económicos, o aínda rexedor denunciou as presións exercidas para lograr este acordo. Foron os propios concelleiros e concelleiras hoxe do Partido Barbanza Independente, o señor Mariño, a señora Pouso e o señor Abraldes, os que nos comentaron todas as presións que tiveron que sufrir no ano 2023, incluso chegando a propoñer cartos para impedir ese acordo co Bloque Nacionalista Galego. Entón eu pregunto, esas presións foron aceptadas neste momento para poder desaloxarme a min como alcalde do Concello? Porque non temos ningún documento, á prensa tampouco se lle facilitou ningún documento de cales eran os motivos para facer un cambio de goberno. O certo é que, a pesar de que foron 4 os membros do PBBI que asinaron a moción, a concelleira Tania Redondo segue a desempeñar as súas funcións dentro do goberno, a diferenza de Vicente Mariño, Herminia Pouso e Fernando Abraldes, que xa foron cesados por decreto da alcaldía. Polo tanto, haberá que agardar o pleno do 13 de outubro para ver se se posiciona xunto co seu compañeiro Juan Luis Furones, desmarcándose co seu voto dos promotores da moción, confirmando así a posible existencia de coaccións por parte do seu propio partido.
acabou asinando mediante moitas presións as que someteron a esa concelleira, aclarar tamén que eu pídolles tanto ao señor Furones, que xa o verbalizou públicamente, como á señora Redondo, que saian coa cabeza ben alta do goberno municipal. Creo que o seu traballo foi encomiable e que non deben sucumbir a ningún tipo de presións nin do PBBI nin do Partido Popular. Ante todo, compre ter a dignidade e a cabeza ben alta. E creo que os concelleiros e concelleiras que estamos aquí, igual que o Partido Socialista ou o Partido Barbanza Independente, que pasarán non escritos, poden sair ca cabeza ben alta do goberno municipal porque fixeron moi bo traballo. Non deberían sucumbir a ningún tipo de presión aos que están sometendo a eses concelleiros. Que mandou tamén o seu apoio o polo da agora alcalde de Ribeira foi a voceira nacional do BNG, Ana Pontón. A líder nacionalista criticou duramente o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e por extensión o Partido Popular, os que culpou de ser os verdadeiros instigadores desta moción de censura ao non aturar, segundo dixo Pontón, que Ribeira teña un alcalde que goberna para a maioría, honesto e cun proxecto que mellora a vida da xente. Ana Pontón amosouse ademais convencida de que dentro de 2 anos a veciñanza de Ribeira responderá democráticamente a esta bochornosa moción de censura. Esta mañá saímos tamén á rúa para coñecer o que pensan os veciños de Ribeira sobre esta moción de censura. Aínda que hai opinións para todos os gustos, a maioría dos enquisados non entenden a toma desta decisión. Legalmente é posible facelo, aínda que personalmente preferiría que se esgotara a legislatura e despois se presentaran todos os partidos e formacións políticas ás eleccións e o povo decidira. Non me colle toda de sorpresa. Bueno, o feito da moción sí, pero que a sorpresa é o feito de que gobernaron unha coalición tan estrana que claramente tiña intereses políticos e estratégicos, simplemente. Pues yo veo una injusticia, porque primero van con uno, dejan el otro partido y van con otro, y ahora vienen la chaqueta, y tampoco no me gusta. Pois a mí pareceme moi mal, porque o pobre leva pouco tempo, non sabes, polo menos deixalo estar a 3 anos ou 4, e despois que cambie. Bueno, pois ni fu ni fa, eu conozo ao rapaz, pero tamén conozco a que se vai, entonces non podo opinar nin ben nin mal, nin de un nin de outro. A saber por que clase de intereses personales ou económicos se fai eso, porque eu non noto, e viño falando agora mesmo aquí co compañeiro, de que non noto que haya un clamor na ciudadanía que haya que cambiar de goberno ahora mismo, nin que haya unha urgencia, digamos, de ningún tipo porque algunha obra ou algunha cuestión urbanística ou aquel. Entón, non sei, penso que a maioría da ciudadanía non entende por que este cambio tan radical agora cando, ademais, eles faltan a súa propia palabra, porque, como digo, hai un documento firmado por eles que analfabetos non son. Podrán ser outra cousa, pero analfabetos non son. Entón, saben ben o que firmaron, pero non cumplen con eso que nos están dicindo a ciudadanía, que os nosos representantes políticos faltan á súa palabra, que cando nos din vamos a facer isto, fan todo o contrario. Bueno, eu nin estaba contento, a mí non me fixo mal ningún, nin estaba contento nin nada. Eu sei que todos alcaldes son vos por seu bolsilliño, eso díselo. Un día despois de asinar o acordo co PSDG para apoiar os orzamentos de Vilagarcía, o BNG defende que as súas achegas poñen as persoas no centro e definen o modelo de cidade. Aínda que lamentan que a aprobación das contas chega tarde, reivindican que son máis sociais e cun potente capítulo de investimentos nos que rural tamén vai estar moi presente. Dos proxectos salientan o primeiro compromiso para a rehabilitación do balneario da Compostela para a súa transformación nunha escola de hostalería. Din os nacionalistas de Vilagarcía que os orzamentos da cidade chegan tarde na recta final do ano. Pola contra, celebran que as súas achegas supoñan unhas contas máis sociais que apostan pola cultura e con investimentos máis realistas para todo o concello. Son os orzamentos con un carácter totalmente social, con un carácter que pon as persoas no centro e, sobre todo, os orzamentos que define o que é o modelo de cidade de Vilagarcía, non? Un modelo de cidade verde,
un modelo de cidade inclusiva que é un pouco a política que o BNG sempre demanda, non? As contas acadan os 39,4 millóns de euros, salienta o acordo acadado no capítulo de investimentos con 3 millóns de euros. Actuacións non moi grandes, explican, pero moi demandadas pola veciñanza das distintas zonas do municipio. Os orzamentos de 2025 non están enmarcados, como en anteriores ocasións, por a existencia de obras faraónicas, sino que responden máis a necesidades sociais, como a seguridade viaria, o acceso a servizos como o do saneamento, a mellorar o estado dos viais en moitos lugares do noso municipio, preferentemente no rural. Entre esas actuacións, un primeiro paso para a rehabilitación do balneario da Compostela co acordo entre BNG e PSDG de que se converta nunha escola de hostalería. Está un estado de abandono lamentable e, polo tanto, hai que recuperar a súa fachada. Falamos de 2025. No 2026 sigue sobre a mesa traballar con institucións públicas e privadas do mundo educativo como Xunta de Galicia, universidades ou incluso, sin descartar, outras entidades que desenvolvan unha tarefa educativa para seguir incidindo na cuestión da formación en hostelería dese espazo. Ademais, como medida estrela, un gravame ás vivendas de uso turístico para tentar poñer coutos elevados alugueiros na cidade. Iso ten que salir, e ese foi o compromiso da alcaldía antes de que remate o ano. Antes de que remate o ano, pois hai unha serie de revisión das ordenanzas fiscais e, polo tanto, aí debe ser incluída baixo a fórmula, como digo, que sexa máis acaída, que nos dote de seguridade xurídica. E aínda que son conscientes os nacionalistas de que hai cousas pendentes do acordo orzamentario do 2024, poñen xa a vista no 2026. No acordo asinado este luns cos socialistas xa se plasma o compromiso de aprobar esas contas do ano que ven no primeiro trimestre. E aínda en Vilagarcía, o Concello saca a licitación o contrato para a implantación do novo sistema de xestión no parking Xoán 23. Con el poñeránse en marcha as bonificacións e a ampliación de horarios. O proxecto, que conta cun presuposto de 123.000 euros e un prazo de execución de 3 meses, contempla a renovación do método de control, de accesos, de pagamentos e de videovigilancia. A proposta recolle que, grazas a estes cambios, poderán comezar a funcionar os descontos pros vilagarciáns e pros usuarios que accedan para realizar as súas compras no comercio local. Tamén apunta que, unha vez remate a fase de implementación, levarase a cabo a capacitación do persoal que determine o Concello. Neste sentido, prevese a convocatoria dunha praza pública para realizar as labores. O Concello, lembramos, asumiu o aparcadoiro no ano 2024. Visita institucional da Asociación Galaico-Árabe Jenín de Galiza a Pontevedra. O seu presidente foi recibido este mediodía polo alcalde da cidade. Sami Achour trasladou a Miguel Anxo Fernández Lores o seu agradecemento polo apoio do Concello a Palestina e a condena do xenocidio de Israel. Segundo Achour, a situación do pobo palestino é extrema, polo que piden o apoio da cidadanía para poñer fin á masacre. No queremos ser héroes, queremos ser normales. Queremos ir al trabajo tranquilos, dejar al niño en el colegio, volver a recogerlo tranquilos, que sí que lo vamos a encontrar vivo, ir a comer y hacer vida normal, ni más ni menos. Nos quitan este derecho. E quen manda é Israel. Hasta cuándo nos van a humillar? E a pregunta que hoxe deixaba no aire Sami Achour. Ele é presidente da Asociación Galaico-Árabe Jenin. Este mediodía foi recibido polo alcalde de Pontevedra. E que ou se fai algo acaban eliminando o povo palestino e agora xa se está convertindo nunha situación insostible porque non hai nin comida, nin agua, nin sanidade, nin educación, nin absolutamente nada. É un xenocidio televisado. Estamos a vivir unos tempos muy delicados y muy crueles. Nunca antes, durante 77 años, llegaron a tanta crueldad y tanta injusticia. Segundo Achour, a situación en Gaza é límite. Actualmente contabilízanse en máis de 70.000 as persoas asasinadas, aínda que se calcula que na realidade poderíase duplicar esta cifra. Son niveles ya absolutamente disparatados de crueldad y deshumanización absoluta. Tirar en más de 11.000 toneladas de explosivos, lo que equivale a más de 4 bombas atómicas sobre Gaza,
ya en sí es una barbaridad. Aínda que o foco está posto en Gaza, a Xur alerta tamén da situación que viven os palestinos en Cisxordania, outro escenario de crueldade. Supera el apartheid y supera incluso la ficción. En canto á proposta presentada polo presidente estadounidense Donald Trump, pro voceiro da asociación é unha imposición total. Lamenta ademais a influencia nel do primeiro ministro israelí Benjamín Netanyahu, que xa de entrada desbotou a creación dun Estado palestino. De hecho, le dice a su amigo Netanyahu, le dice, si Hamas no acepta este plan de paz, lo llama paz, te ofrecemos todos los recursos para acabar la tarea. Pienso que acabar la tarea es acabar co pueblo palestino. Ante esta situación, para Sami Axur, o camiño e a movilización cidadá para obrigar as institucións e a clase política a tomar medidas de presión que freen o xenocidio. La voz la tiene el pueblo. Y no es lo mismo salir en la manifestación del día 5, 3.000, 4.000, que 10, 15.000. La Xunta de Galicia tiene que abrir los ojos y tiene que escuchar. Dende a Asociación Jenin recordan que o vindeiro 5 de outubro hai convocada unha manifestación en Santiago de Compostela contra a ocupación e xenocidio en Gaza. Unha movilización que agardan que sexa masiva. Bueno, a volta da publicidade falamos dese torneo que se vai celebrar este vindeiro sábado en Ribadumia, Deporte e Solidaridade Bandamán, nun encontro no que se darán cita 3 equipos de fútbol veteranos. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Acordo unánime da Corporación Ribeirense en defensa dun ensino público de calidade. Os 4 grupos votaron a favor da moción cidadá presentada pola AMPA do grupo, instando a Xunta a incorporación dun titor para terceiro de primaria. Tras unha concentración previa ás portas do Concello, os representantes da AMPA do grupo asistiron ao pleno de Ribeira no que se debatía unha moción cidadá sobre os recortes educativos sufridos polo centro. O presidente da AMPA, Unai González, foi o encargado de defendela, cualificando de inxusta e ilegal a perda dun titor para terceiro B, que obriga a que estes nenos de 7 e 8 anos sexan atendidos por ata 8 mestres distintos en un profesor de referencia. Unha situación injusta, indignante e ilegal, que, entre outras problemáticas, a falta dun titor de educación primaria que se faga cargo do curso de terceiro B. Un grupo de 23 nenos e nenas de 7 e 8 anos, algúns deles con necesidades educativas especiais moi graves. A falta dun titora de referencia é un caso gravísimo de merma na calidade do ensino público. Un recorte máis da Xunta de Galicia que programa os recursos en función de números e non en función das necesidades reais, das causísticas e das características diversas dos centros educativos. As demandas da AMPA contaron co respaldo unánime da corporación, que se comprometeu a buscar solucións e instar a Xunta a dotar o colexio do persoal necesario para garantir a calidade do ensino. Me van a falar de ratios, me van a decir números, me van a contar que está completo, pero a min, sinceramente, con todo o respeto do mundo, os números me importan pouco, a min importan os nenos. Entonces, é fastidiado ter que sentarse aquí e conterse a hora de dicir que os pais do grupo teñen que ter cuidado, non vai ser que lles pase como aos pais de Rianxo en Asados aos que acaban de levar a Fiscalía de Menores por protestar por unha educación para os seus fillos. Hoy es un tercero, mañana podría ser un sexto o cualquier otra aula. Lo más grave es que a pesar de los continuos avisos de la comunidad educativa, por distintos medios, la Xunta de Galicia, a través de la Consejería de Educación, no ha dado todavía una solución y desde nuestro grupo buscaremos esa solución buscando todos los caminos posibles. Si permanecemos todos unidos, a comunidade educativa, os pais, as nais, a AMPA, o resto da xente que acompañades, familiares, veciños, a Corporación Municipal, que dende logo creo que neste caso dou totalmente mostra de estar unida, creo que imos a conseguir que ao colexio o grupo a súa reivindicación se nos teña en conta. Dentro do Bloque Nacionalista Galego apoiamos as reivindicacións de nais, pais e profesorado e imos seguir traballando nas institucións e tamén nas rúas por unha educación pública de calidade que teña os recursos que precisa. Moitas gracias.
Pola súa banda, dende a AMPA anunciaron que seguirán coas súas mobilizacións ata ter resposta da Xunta, posto que ata o momento non recibiron ningunha contestación aos seus escritos. Satisfacción no Barbanza tras a aprobación por parte do Consello da Xunta do sometemento a información pública do proxecto de explotación do Servizo Público de Transporte Regular de Viaxeiros por estrada na comarca. O Goberno galego recolle boa parte das achegas que lle formularon os propios concellos do Barbanza coa finalidade de atender as necesidades reais de mobilidade na Bisbarra. Entre as melloras previstas figura a creación dunha liña directa por autoestrada entre Ribeira e Santiago con 30 servizos ao día con frecuencias cada hora e nas fins de semana e festivos con 18 con frecuencias de ata 2 horas. O servizo prestarase todos os días dende as 6 da mañá ata as 10:15 da noite. Ademais, crearase unha nova liña comarcal entre Aguiño e Rianxo que vertebrará o sur da comarca, permitindo conectar os núcleos desta zona e facer transbordo coa liña por autoestrada cara a Santiago. De luns a venres laborables, a liña ofrecerá 60 servizos ao día e nas fins de semana e festivos 36, cunha frecuencia de ata 1 hora entre semana e 2 horas os sábados, domingos e festivos, con saídas dende as 5:30 da mañá ata as 11 da noite. Bueno, veámoslo en titulares. Pontevedra volve a apostar polo Salón da Oferta de Educación e Formación de Galicia. Edugal celebrará a súa 14ª edición os días 8, 9 e 10 de outubro no recinto feiral da cidade. O obxectivo dos organizadores é superar as 12.000 visitas do ano pasado. Non en van, ata o momento, xa contan con 187 centros educativos con visitas concertadas e 64 expositores que trasladarán a Pontevedra a súa oferta formativa. Reunir no recinto feiral de Pontevedra unha mostra da oferta educativa de toda Galicia e de parte do Estado é o obxectivo que leva 14 anos cumprindo Edugal. O Salón da Oferta de Educación e Formación de Galicia volve os días 8, 9 e 10 de outubro. Que sigue sendo necesario, que é poñer en relación dunha banda os centros educativos de todos os niveis e de outra banda as necesidades e os nichos de emprego, non? A empregabilidade millora se temos un itinerario formativo claro e de eso se encarga Edugal con unha oferta pois moi variada. Edugal volverá a exercer como punto de encontro para estudantes, orientadores, familias e empresariado. Polo de momento, 187 centros educativos xa reservaron a súa visita ao salón, que contará con 64 expositores. Para toda esta xente que aínda non ten claro cal vai ser a súa formación futura, pois vai ser un escaparate maravilloso onde van a ter de primeira man unha información dos docentes e lle van explicar calquera dúbida, calquera cousa que queran saber ao respecto. Entón creo que é moi importante para todo o sistema educativo que haxe un salón como este e para as empresas tamén, porque tamén as empresas aí poden dicir cales son as súas necesidades. Estarán representadas as universidades públicas galegas, centros concertados e privados, escolas de idiomas, empresas relacionadas co FP Dual, conservatorios, Forzas Armadas, Policía Nacional, Garda Civil ou iniciativas de artes escénicas. O obxectivo este ano dos organizadores é superar os 12.000 visitantes. O que ha pretendido de sempre acercar as posturas entre o que se está formando, digamos, futuro traballador, traballadora ou empresario ou empresaria e o mundo da educación, lógicamente, que ten a súa vital importancia en ese camiño que teñen por recorrer. A entrada a Edugal é de balde. Os días 8 e 9 estará aberto ao público dende as 10 da mañá ás 6 da tarde. O venres pechará as portas ás 3. E os cursos de cociña e de comercio da Asociación Ámbar chegaron á súa fin cun balance moi positivo. O alumnado recolleu esta mañá os diplomas acreditativos da súa formación, que ten por obxectivo facilitar a súa inclusión sociolaboral. Un total de 18 alumnos participantes nas formacións de operacións básicas de cociña e catering e actividades de xestión, venda e promoción no comercio recolleron os seus diplomas. Trátase de dúas actividades formativas desenvolvidas pola Asociación Ámbar en colaboración coa Fundación 11 a través do seu programa Inserta Emprego. O obxectivo destes cursos é favorecer a inclusión sociolaboral das persoas con diversidade funcional, dándolle as ferramentas de acceso ao mundo laboral. Nós creemos en elas, creemos moito nas persoas
que teñen esa intención de formarse para o emprego. Desde Ámbar levamos uns anos pois, promovendo que teñan as ferramentas necesarias para facelo. Ademais dos contidos teóricos, os alumnos realizaron prácticas en diversas empresas da comarca. Os seus responsables quixeron acompañalos neste acto de entrega de diplomas en sinal de apoio e recoñecemento ao gran traballo desenvolvido ao longo destes meses. Que vos os que fixestes a formación estades aquí para recibir os vosos diplomas e para que vos demos un aplauso despois ao final do esforzo que tuvestes e o traballo que fixestes durante esta formación, pero tamén está ben que esteñan aquí pois as vosas familias, amigos e as persoas que vos acolleron en prácticas pois para apoiarvos neste día, no? Que ao final é a finalización dun tempo, dun proceso que estivestes vivindo aquí con Ámbar e que ao final que está xenial que Ámbar vos apoie e os traballadores daqui pois sexan sempre tan profesionais e os acompañen, pero tamén demostra que as vosas familias vos apoian e as empresas que cada vez se suman máis ao que é a inclusión, non? A Illa das Esculturas en Pontevedra converterase este mércores e tamén o vindeiro xoves no escenario dun campeonato cross. É a primeira proba da 17ª edición do programa Xogade, impulsado dende a Xunta, que reunirá na cidade a case 3.000 nenos e nenas de 20 centros educativos da área de Pontevedra. Unha aposta para chegar aos diferentes deportes á rapazada de entre 6 e 16 anos. Iniciamos un ano máis pois o programa Xogade, un programa da Xunta de Galicia que o que trata é de potenciar o deporte, sobre todo o deporte escolar, cunhas actividades lúdicas, deportivas, digamos, entre os nenos e nenas de todo Galicia, pero concretamente tamén da provincia de Pontevedra entre os 6 e 16 anos. Cita co deporte máis solidario este sábado en Ribadumia. O complexo deportivo da Senra acollerá a partir das 4 da tarde un torneo de fútbol entre equipos veteranos. Está impulsado polo Sisán. Ademais do equipo anfitrión, na xornada participarán os veteranos do Castrelo e do equipo da Gomera La Villa Chirao Sporting. Toda a recadación irá destinada á Fundación Andrea, centrada no apoio a familias con rapazada con enfermidades de longa duración. As entradas terán un prezo de 5 euros e as rifas para os distintos sorteos venderánse a 1 euro. O Concello de Ribadumia e distintas empresas colaboran con esta cita, unha xornada que máis alá da parte deportiva inclúe tamén animación infantil e actuacións musicais. Hoxe na presentación fixeron un chamamento á veciñanza a asistir a esta cita solidaria. Vai haber un equipo de La Gomera, de Canarias, vai a estar tamén o Castrelos, veteranos de Castrelos, e vai a estar, que é a entidade organizadora, os veteranos do Sisán. A verdade é que, xa digo, que veñan de Canarias un equipo de veteranos para un acontecimiento que é moi importante, que é a recaudación precisamente para unha fundación que, como dicía antes, o seu obxectivo fundamental é axudar as nenos e nenas, familias que poidan ter enfermidades de larga duración que nesos momentos é cando máis nos necesitan, non? Por lo tanto, toda esa recaudación para esta fundación, pois eu creo que é de felicitarvos. Que se anime todo o mundo a vir, que vai haber eso, grupos musicales, sorteos, vai haber colchonetas por nenos, xa o dixo aquí o señor alcalde, e nada, que nos gustaría que votara todo o mundo que pudera unha man. Para nosotros es un gran honor que se una deporte, salud y sobre todo solidaridad, porque estos eventos nos dan pie pues a la difusión, a que la gente nos conozca nuestra labor y sobre todo también pues no solo la difusión que se da, sino la recaudación. E a Pobra acolle este vindeiro domingo, 5 de outubro, o torneo de xadrez Pizza Móvil Concello da Pobra. Cita organizada polo Club Deportivo Marquiño terá lugar no pabillón de Venecia en horario ininterrompido entre as 11 da mañá e as 7 da tarde. O torneo, que chega este ano a súa 10ª edición, será puntuable tamén pro circuito galego de promoción. En el tomarán parte as categorías sub-8, sub-10, sub-12 e sub-14. A competición disputarase seguindo o método suizo a 7 rollos
roldas de 10 minutos máis 5 segundos de incremento. As persoas interesadas poderán anotarse vía correo electrónico enviando un mail ao enderezo xadrezbretema@gmail.com no que terán que indicar o nome, apelidos, categoría e club de pertenza. O prazo límite para as inscricións está fixado ata o venres 3 de outubro. Todo isto en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais, como sempre. Graciñas por estaren aí. Adeus.